Conversas de lobeira Muy boas! Recibí de una fuerte bienvenida, una garimosa bienvenida a una nueva conversa de lobeira Oye, muy verde, muy verde, ¿verdad, Edith? Tenemos con nosotros a, a Edith Uía, que es bióloga en no Departamento de Ecología y e Biología Animal de la Universidad de Vigo. experta en agricultura regenerativa, en permacultura, e dis que, ela di, nalgúnha descripción das súas canles, que la brega. Benvida, Edith, a Lobeira Today. Ola, eh, moitas gracias por invitarme. Siempre, siempre. Aquí a gente, a gente boa está siempre bienvenida. Eh, bueno, iba, iba a lanzar un banner que tenía preparado, que yo pensé que tenía preparado, porque escribí en toda la descripción esta que acabo de leer, para que saliera por debajo durante un ratito y e a gente sobera que quien estaba aquí conectada. Eh, resulta que no, que o cacharro decidió no guardar o que fichen, tenía guardar, pero no guardó y no puso, puso a, a de ahí dos miércoles. Eh, antes de nada, darlle moitas grazas a Cambiant, xa os din onte no directo, pero vou xa volver a dar, a Cambiant polo, polo a súa suscripción, van dous meses xa suscrito a, a Loeiro Today, está moi guai, e eh, a Silvi Rúa e a Vina, Binatier, Vinatieri, Vinatieri 9988, tamén polo seguimento na rede eh, social de Bezos, na rede social Morada, en Twitch, eh, invitarvos a todos, convidarvos a que xa seña dende Twitch, dende Facebook ou dende Youtube, comentedes o que vos pete, porque saen aquí todos os, os comentarios que que, que, que vaiá despoñendo ímolos ir mostrando, amosando na, na pantalla. E antes de nada, Edith, porque aquí na Lobeira hai unha, hai unha serie de preguntas recurrentes que sempre son así, son as como xa che dixen antes de comezar, poden ser as tres preguntas máis tópicas que hai bueno, unha é original que é a, a, de, a dos chícharos pero as outras dous son moi tópicas entón, saben xos chícharos? Si, sí, home, claro si, sí, si, sí, me encantan sí. me chiflan, si, sí, e, si sí. e, oh, e, che, e chegas eu sempre digo desa élite, non? porque eu considero os élite, porque eu non son quen chegas a comelos eh, cruz home, claro o que sí. pasa é que, claro, pero é eh, que depende da variedade Eh, eu, por exemplo, ah, para comer en cru, poño uns que se chamen doce da Provenza Entón xa é que son doces. Claro, é que aquí estamos falando xa isto é unha liga claro. maior. Estamos estamos en primeira división aquí falando de chícharos. Eu eu para oh, mim un están... chicharo é un chícharo, unha cousa verde pequena. Claro, pero <laughs> claro, hai mogollón claro. de, claro, hai moitísimos tipos. Entón eu hai algúns que que cultivo para comer as casulas, as, as vainas que non están sí. eh, planiñas ainda, tipo que saben, sí, pero saben un zambombazo de sabor a chícharo impresionante. Non son eh, os tirabeques, son eses, non? Son, non son tirabeques, pero tamén se comen como tirabeques, efectivamente. Pero similares, eh. Pero son parecidos, sí. Eh, teño de uh -huh. valle morada e, e amarela. E despois teño Dios. os de comer o, o tirabeque, o, sea, o chícharo, Pero para eso collo variedades doces, porque esas que as podes comer así, cruas. Están impresionantes. Pues Como imos aprender hoxe? Como imos aprender hoxe? Já estou vendo que, que imos aprender moitísimo, moitísimo. Eh, a segunda pregunta que sempre fago é praia ou montaña? Con que te quedarías? Ai, eu as dúas cousas. Mm, non poderías... Non podería lexir, pero... ah... Non sei, se tiver que lexir sí ou sí, montaña. montaña. Eh, porque digo eu, sí. porque digo eu, ti eres ti és de sempre de Vigo. Eu nacín en Vigo, pero eu son non, eu nacín en Vigo, adoptivo é máis ben Gondomar e Tomiño, pero pero eu son primeira a ser, primeira xeración de de Vigo. Meu pai é de Porto Novo e miña nai de Vila García, o sea que sempre sempre o mar por aí, pero bueno, se si nos vamos atrás, xa vamos a Melide, xa vamos a a Estrada, así que okay. bueno. A xenética, vende eh... interior. Sí, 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 sí A xenética sí, poco... tira interior entro. Bueno, a de Porto Novo non, pero a, a outra sí A de Porto Novo vende de, de Noia de, O sea, de Noia de, Da ría de Noia e Muros De feito, uía o meu apelido É un, un topónimo prerromano, romano está ali Punta Uía. Eh, sí, e sí, preguntar sí, por el, eh, e preguntar por él e eh, o lugar eh, lugar de Uía aínda está ali, o lugar de Uía é eh, Punta Uía. Eh, que guai. Sí. Entón, digo, eu eh, cantos, eh, sabes, sae sae o Uía nesta neste estudo que ten a USC de dos apelidos, que mete o apelido e sae cantos hai en por concello, sí, que Sabes cantos hai de... en Galiza? cento y pico 200 no caramba somos más. ahí no son ahí pero no bueno moitos se han perdido un apelido claro pero siguen siendo claro. siguen siendo pero bueno todos vimos de, de ahí de ese núcleo no de, después se fueron desperdigando Porto Novo, pontevedra vigo tal pero vimos de ahí ah, Pareció muy e super curioso apellido, desde luego bueno es eh, que no empezas o sea UH o, o no me conté h sí eh, sí eso Digo, me o iso... SPCH, o rapaz puxémonlles xa un nome raro porque non non lle cadraba chamarlle, entendes? É unha cousa normal porque total o rapaz estaba José. condenado a deletrear toda a súa vida. Claro, José e pues, nah. Pois xa cai con ca. Como? Bueno, mira, vouche deletrear todo xa. Si, si, si. Claro. Sí. Porque digo, que... porque digo, era o, o teu o teu apelido era era a cruz, estou me adiantando a preguntas que che vou facer, pero era a cruz cando fuche, cando fuche desa península escandinava, non? Era unha cruz, pronunciar iso ou non? Bueno, va... Ba... Pa eles, pa eles, digo. Bueno, era máis cruz pa min eh, pronunciar o sueco que, que pa <laughs> bueno, eles. Tío, tío. Bua, imposible, eh? eu intentei, pero non, porque hai cousas que saen do estómago, da gorxa, o sea, é como canto diatónico este. Teñen sons que non, mm. que, non que por moito que tiqueiras ou o, o escoitas de Neno, xa sabes. Podelos facer parecidos, pero non iguais, seguramente. non, no, non, que, a, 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 non, que no cal, vamos, te, país. te cazan, te cazan a primeira, así que non me desalí. <laughs> Dindi ¿De, de, non es de aquí. <laughs> no, nada. <laughs> outra, outra das preguntas que fago e eh, é aldea, vila ou cidade? Aldea, por favor. Aldea, aldea total. Mira que son de... O sea, nacín en cidade, e sufrin cidade, claro, porque Vigo, Vigo é eh, durita. Eh. Porque a cidade a cidade non se disfruta, a cidade súfrese, ¿verdad? Eu si, sí, mira que f, eh vivín tamén en Madrid, eh buf, sufrín Madrid porque pois pixose me meduriña tamén. Eh, cando estuvemos en Estocolmo non sufrín Estocolmo, pero porque o ritmo é diferente. Vivíamos nas claro. aforas, nas aforas. Eh, vives en Casiñas, o sea, é todo é todo bonito, cultura no sé, é, é todo cultura guapa te teñen? Todo como de postal. Más, claro, que cultura máis guapa teñen aí do rollo de de Casiñas de Madeira. A min é es que es que me sí. encantan iso. O rollo e sí, sí, como sí, aproveitan sí. as poucas horas de sol que teñen, todo. É dicir, é eh, que son vos, son vos os tipos penso. Si, sí, poste liposte, posteganora que come, bueno, comes almorzas fora con neve pero aproveitas, porque claro, as dúas eh, é de noite, claro. as dúas se pongo sol e eh, no bueno, tamén con tanto frío, eu penso que con tanto frío eh, a humidade non traballa porque, eh, é dicir, é eh... Xe así, no, es, non está en estado xeo, claro, sí, está claro. Non cala, non cala. Na, non cala, non cala. Polo carallo, iban a estar coa Nora, comendo fora en Ferrol un día normal de inverno, sin moito frigo. No, eh? Efe, mira, de verdade que viñeron amigos aquí e paparon máis frío aquí. E, sabes, esa noite de verán, que que esqueces a rebequita que que hai que levar sempre. Hmm. E dices, "Buah, España, nada", e mira, leva de que, sí. ostras. Ai, pois pues mira. Sí, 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 sí. Claro. Sí, sí, no, eso pasa, eso pasa, eh. A mí deron un consello unha vez, que era que que onde vaias, se si é un clima frío, o mellor é mercar a roupa alí. Sí, non total. Non ir con roupa de abrigo de aquí, porque vasco, a roupa de abrigo de aquí checas alí e unha de dúas, ou te coces ou non chega é, é verdade, eh? eu ali cando xa experimentei o rollo menos 20 que foi o meu tope eh, xa dixen, bueno, hai que ir a buscar un, un plumas porque sí, eu lembro, xa no, home, eu lembro pues que estivera no. nun, dos, nun dos fiordos eh, o norte de Bergen vale nunha embarcación neumática estábamos facendo unha historia, un exercicio meu, no? de isto, eu, no, bueno, non sei se si ti o sabes, pero eu estou na marina, e daquelas, pois, estábamos facendo uns exercicios ali, no norte, po norte wow. do círculo polar. Sí, sí, sí. E íamos, eu ía con traxe de frío completo, un traxe, un mono, destes laranxas que pecha aquí nas más, uns guantes destes de, de da Armería Álvarez, aí de Coruña, que eran uns guantes de, de tirador e cousas estas, pero pa frío, no. É claro. Que levabas más mortas, porque unha das más iba na barra da neumática Uf. que era metal, era aceiro entón iba coa má agarrada aí no aceiro. E o, o, o meu tirador que ia en proa da embarcación, era un exercicio, eh? non era nin guerra ni nada, pero era un exercicio. E o tirador que iba meu na, na embarcación, diante de todo, era leonés. O tipo iba co traxe aberto hasta aquí. Hasta, hasta aquí. Con dúas velas así aquí, sabes, dúas velas e cada dúas veces daba a volta para atrás e decía, que guai, como mola! E pegando golpes diante. E ¿no? eu detrás, cajado de frío coa, coa nariz completamente vermella tal e, os rocións do, do mar que era onde quería chegar con toda esta historia di mira que batalla os rocións do mar conxelábanse antes de caer na goma o sea cando pegaba pasa? o golpe a embarcación saltaba a auga e caía como como espumiña xeada sabes sí, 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 sí. como xarabia, é pán, increíble sí. O motorista o que o que ía de motorista na embarcación iba co coas botas que che dá a Armada Española, máis bien a Armada Española, que penso que son Iturri, bueno, unha marca porriquera destas. Ia con esas botas chegou cos pes azuis. Ay, chegou de... o barco tivo que meterse sen que... auga, bueno, a de Dios. Que... Ay, moito frío, me... moito frío. Eh, oes, cando comezou, cando comezou despois desta batalla vital, eh? Cando comezou o teu o teu amor pola natureza e pola bioloxía? eu creo que nacín con él creo que nacín sí. con él sí. bueno, a mí interesan moitísimas cousas, de feito a mí si mo contas interesante, me, me interesa todo, o sea, quer decir ai, pois pues mira, vou explicar como se fabrica, eu que sei, as bolsas de basura ai, que, es que interesante sí, eu son capaz quero de decir. ver calquera cousa, sí Claro, se si mo contas ben, pero sí que eh, a natureza e sobre todo esa preocupación por polo medio ambiente é que xa de pequena. Eu lembro, non sei, debería ter eu seis ou sete anos cando foi o dos... O dos re, cando botaban ali na fosa atlántica os bidóns radiactivos. Ah, sí. sí, sí que sí. fora toda aquela movilización, que hai pouco foi o aniversario. Pois meu pai fixera uns cartéis para pois eso, con uns bidóns radiactivos e tal, un pouco para apoyar a todo ese movimento social e tal. E eu, collín, os cartéis, e fixo unha manifestación, eu soa, ou seja, capacidade de... no patio do cole. Si, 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 no patio do cole, fun coa, a cada chisma, bueno, o sea, poder de convocatoria cero, porque era eu soa. Pero... E mira a tigreta, e mira a tigreta, ahora. Si, sí, xa ves, é que, nada, foi o momento e o sitio equivocado. Uy, a sorte, a sorte, que tamén se ten que dar a sorte. Tota. E... Eh, Entón xa dende de nena, no, ías aí co tema tal, dicía no xo Xacobo de toro que a él eh que el xa era de de pasar o día na praia, no? El vivía ali en Coruña preto dunha praia e que era moito de baixar, como dende a casa vía na praia, pois el andaba pola praia collendo bichiños e collendo eh eh cunchas e toda a pesca. Eh, como foron os teus primeiros pasos, no? Cara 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 o que hoxe és. No, cómo, cómo fue esa, esas pequeñas investigaciones que hacíamos de nenos, ¿no? Esto de si mezclo esto wow. con esto. Sí, <laughs> bueno, a mí me encantaba me encantábanme, bueno, a horta de dos meus avós, aquilo para mí era como unha selva, e o das cunchas, bueno, eu tiño unha colección de cunchas, increíble. Sí. sí, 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 después non sei onde acabou, pero si sí, coleccionaba todas, miraba que especie era, facía fichiñas, e cando iba así ao monte, vía un paxaro novo, buscaba unha guía, facía así o meu tal. Sí, sí que me, sí que me gustaba. Eh, xa non me acordo da maioría entón... dos nomes, pero que la sabía moitos máis que agora. Todo isto está nos dando pistas de que posiblemente ante a pregunta bióloga de bata ou de bota é a segunda, non? Claro, sí, é de bota, pero claro, tens que tirar da bata moitas veces, non? Pero sí, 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 sí. eu estudiei a especialidade eh, de medio ambiente que se chamaba daquela, uh -huh. eh, entón, bueno, eh, so biología animal, vegetal, eh, pero moito de ecosistemas, de da xefoloxía, eh conservación, eh esa é a parte que a min me tiraba, pero sobre todo por ese por esa preocupación que eu sempre tivera de de a, a biodiversidade que se estaba perdendo, os ecosistemas que están perdendo, eh eu lembro aqueles aqueles eh concertos de Sting e de Udows pola Amazonía, eh Non, non, se volveu, aquello. non se volveu escoitar diso, verdad? Non, e mira que agora está moito peor a Amazonía. <laughs> agora é xa, vamos. É pradera, pero... dirían os vellos, é pradera bueno, todo. Sí, sí, eso, efectivamente. Aí, <laughs> bueno, Eh, que é tremendo. E xa daquela era unha preocupación. Eu, eu angustiaba moitísimo. E cando fora o, do, mm. o, do, o da guerra de Irak, aqueles eh, berquidos todos de petróleo, que se veían oh, sí, todos... Sí, sí. Buá, eu pasaba pero fatal. Queimaban os pozos, fatal, que, fatal, que fatal. os, os iraquíes sí. antes, antes de soltar o pozo queimaban, ¿no? Efectivamente, sí, sí, sí. todos aqueles desastres medioambientales a mí me marcaban moitísimo. Entón, eu, pues... lembro, eu lembro que unha profesora miña de historia que era muller de un biólogo, creo, chamállos hispana esta profe, e movilizáranos a toda a clase para ir protestar as Somozas cando montaran so gama, cando montaran a a, sí. ceptora de verquidos no cumio dun monte, no, que sí, dicían, práctico, "No, non pasa nada, non pasa nada", e hoxe demostrouse o que dicían daquela, no, que todo cara onde ten as vertentes eh secou, é dicir, non non hai por moito claro. que hai, que tentaron illar non non conseguiron e xa as filtracións son 100%. Entón, claro, pilas de litio, todo aí, e eso hai de todo aí xa. Tremendo, tremendo. Eh, entón, eh, por que a bioloxía non a química ou non outra cousa? Por que bioloxía? Quen, quen che dixo, mira, o que ti tens que facer é bioloxía, o que che mola a ti é iso, ou xa sempre che tirou? Sempre me tiro. É que era un pouco friki xa deste tema. O sea, eu lembro que Sí, eu lembro, non sei se estaba en 7 ou 8 de XVE, que morrera Conrad Lorenz, que era o pai da etoloxía, non, do comportamento animal. E o profe de bioloxía que daba bioloxía, matemáticas, química, bueno, era de EGB. Non dixo nada, claro, non dixo nada, home, pa, que iba a decir? E eu estaba indignadísima, dixo, pero como? Morre Conrad Lorenz e o profesor, Claro, o flipante é que ti souberas, que aquí <laughs> sou peras que morreras en Nacho. Eu penso que non pensaban esas cousas cando. Claro, por eso che digo que eu xa era un pouco friki, tamén eso levaba un pouco a, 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 a vivir isto un pouco en solitario porque moitas veces pois pues, non non te seguía un pouco aí o africada, non o ritmo, digamos. Pero bueno, mm. sempre, sempre me, me tirou máis que nada por eso por la, eh, a bioloxía integra eh, moitas disciplinas eh, e te permite ter unha visión holística de os problemas non porque eh, converxen na bioloxía converxen eh, moitísimas cousas entón claro. cando tes un problema dun ecosistema eh, a química ve unha parte a física ve outra a enxeñería claro, pero ve a outra biología... En, engloba, engloba todo, non? Claro, e, e de aí eso me levou á a permacultura, porque tamén ten unha visión holística que te permite eh, ver todo e relacionar todo de xeito... Debo, debo dicir a, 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 acerca das, das eh, infografías que faz, que, que penso que son a man, a man alzada, se non me equivoco. ¿no? Sí, total. Claro. Eh, aí sí, her, herencia, herencia do pai, non? Herencia. Seguramente, sí. bueno, a ver, pero, Debo dicir que me pero... mola moito, eh? debo dicir que me sí. mola moito. A... Sí, sí, sí. Porque, porque me mola moito o analóxico de, de esas infografías. Claro, que ¿no? xa che dixe, eu son moi analóxica. Entón, claro, debería ter un programinha para facer e tal. Pero sí que é certo que moita moitos profesionais de permacultura, por exemplo, fanche os deseños en acuarela. Eh? O sea, non todos utilizan programinha de, de ordenador. Pero a min a parte, me é moi doado expresar, o sea, expresar o que eu quero dicir eh Nun, o sea, eu collo un papel, a jarro papel, a jarro boli Espera, agora te explico Debuxando, ainda que sexa esquemático non Así en plan uh -huh. eh, piccionari Pero me explico moi ben Mediante imaxes e Porque as teño aquí. Entón, eh, moitas veces me máis doado explicálo cunha imaxe que, que falando. E, eh, bueno, pois... Pues, eh, non me dá palo de buxear entón, oh, esto, aí o poño, sabes? Claro, é que, mira, eh, outro día organicei, e salí un, un laboratorio no exterior, no cole do meu fillo, eh, para ver a, eh, o bioma todo que hai no, no hmm. compost, ¿no? para que les veran que hai cousas microscópicas aí. E entón, o, o que lle dixen é, trae de papel é algo para, para debuxar, porque en biología é moi importante debuxar, ti estás vendo algo no micro, claro, agora xa faz a foto co móvil, do microscopio, hmm. e xa posa ali ca flechinha, pero antes non. Antes tiñas que dicir, a ver, aquí onde está a agulla, eu vexo aquí a dereita, vexo isto, isto é tal cousa. Ah, pois sí, eu vexo o mesmo. e eh, os grandes manuais eh, de sí, de son biología un... eran debuxado. Bueno, a ver, eh ilustradores científicos aí grandísimos, ¿no? Porque, sí, sí, no, no, é eh, que me é eh, que sempre século... me fliparon, ¿eh? Claro. Sempre me fliparon o claro. rollo de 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 deses da bueno, de célula e sí, tal, con con todas la as partes. a ilustración científica é impresionante, eh eh a, a parte todo canto sabes Claro, sí, sí. Cuando se traían las plantas nuevas que as mandaban a los Kew Gardens de Sudamérica, y e, e tal, ahí había un trabajo minucioso, ¿no? De de, de debo, decir, debo decir, que me flipan, os quizás de toda esa de toda esa fauna, ¿no? De gente que, que se dedica a debuchar a naturaleza en general. Os que más admiro eu personalmente son los que debuchan pájaros porque que pareceme algo tan fugaz es decir sí. porque o pasarlo te lo quieto, pero que como fagas ya está ya, ya picó sí, sí, billete sí, sí, sí. y o, o resto queda en tu cabeza es decir o o, o o agardas no a que a llegue otro y se pone y más o menos la misma postura y vas llegando pero que pareceme brutal tanto de paciencia como de como de, de retención no de da imaxe. Sí, os, os, animais eu creo que son máis difíciles polo tema do movimento, captar o movimento é do máis difícil en, en mm. debuxo, non? Eh, bueno, a planta móvese, pero moi lento, como di meu fillo. <laughs> Casi sempre moi lento. <laughs> sí. Digo, eh, filla de, do pintor e ilustrador e escritor Manolo Huía. Digo que sí. digo eu, digo eu, no, falando que estamos falando de debuxar e estas cousas, contos e debuxos non che faltaron dende de nena, non? Non, a verdade é que a etapa de ilustrador infantil do meu pai cadroume xa un pouco tarde. na preadolescencia, pre ah. sí. sí. Sí, sí, A miña irmá disfrutou na máis, pero pero sí que, que a mí me encanta ilustrar porque estamos eso, estamos tendo uns pequenos problemiñas técnicos coa, coa conexión de de Edith agora. Sí aquí. Agora sí, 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 Non, isto é increíble, o sea, pois pues que temos unha conexión malisísima, porque Vigo o no tercer mundo digital. Está, está sí, na mesma liga que a Lobeira. Non sei, temos o Wii. <laughs> no, volveus a acordar. No, agora ben, agora ben, agora ben. Estou cado co do móvil, a ver se si vai mellor, porque Si, sí, coa móvil, coa do móvil, bueno. eu estou coa do móvil, así que vale, pois pues sendo... a ver si nos vai mellor esta. Miro que nos di aquí Melody que di que sobre o movimento dos animais o galope dos cabalos retratouse sempre mal ata que se comezou a experimentar coa fotografía, é certo, hai unha, unha serie de fotografías que en... Claro. que encarrilaron e fixeron como a primeira toma real no dun cabalo galopando. Claro, non <coughs> no sabíamos realmente como se movían esas patas tan rápido, non? Entón, Entonces dinos aquí o, o gesteira que, que día estou tendo bueno, xa van, xa van tres cortes non está mal, non está mal, na miña línea na miña línea, den sí, non estido eh, dez, eh... non pasa sí, na. bueno, sinto, non, é que a conexión esta... mira, estou facendo un máster eh, internacional e os que están nun campo de refugiados de Uganda, teñen mellor conexión que eu, vale que digo eu, pero vamos a ver o xe xa mm. Increíble, hm. pero certo. Benvidos sí, sí, sí. ao bueno. o, o terceiro mundo digital Eh, vouche lanzar unha pregunta dende dende a conversa pasada do mércores pasado. Eh, facemos a pregunta do tuiteiro, vale? Que tuiteiro é tuiteiro son en cousas dun en Twitter e é colega da Canle, moi moi fan e moi e e bo, bo colega, bo amigo e dixome, que che parece se facemos isto tal, se lanzamos esta pregunta e o tipo meteu ya ta eco aí, super ben editadinha, super guai entón, vou na lanzar vale, e, e quédate co que pregunta, a ver se non se corta e respondesme, vale. a tuiteiro sobre esa pregunta, non sobre esa que, que che vou que che vou a dar Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, só desquén de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu Que se escoitaba? Onde era? A que eu e que se escoitaba? Non sei, a mi me gustaban moitos sitios diferentes. Eh, non sei, pero recordos os primeiros así... que recordes, que digas ti. Bueno, eu recordo cousas de estar prácticamente, o sea, na cuna, pero así flashes, pero a ver, Hostia. recordos entrañables así de, pois pues mira, cando ívamos a acampada asíes, incluso antes de que houbera camping ese cheiro ese o recendo dos, dos piñeiros, do, dos eucaliptos que había tamén, claro, eh, do mar, eh, ese son da area, cando a pisas esa area branquiña que hai en sí, es que mm. é moi fina e que fai un ruido, que despois descubrín que hai un tipo de neve que tamén o fai, ese fru, fru, fru. Sí. Eh, aí me veñen eh, recordos moi dicir... aquí. Debo dicir que sendo de O Pedo Mar, porque eu un nacín en Neda, eh, debo dicir que sempre me molou tela o ruidiño da neve ao pisala. Oh, oh. eso é precioso. Encanto. A mí, sí, amigo no da neve e entendo que teñan non sei cantos nomes os inuit para ela, non? Porque <laughs> claro. hai texturas e texturas, é eh? unha pasada. Eh, e tamén, bueno, o Nadal, recordo os Nadales na, na casa dos meus avós, ese cheiro a cheminea, eh, a noite fría eh, e úmida, húmida, eh, e eh, todos aqueles sabores, eh, Tengo muy recuerdos. O, o, cheiro, o cheiro a chiminear lembra muy cosas, ¿verdad? Este, este sí. cheiro como ha, como a fumado ahí. Sí, sí. No está, tiraba está muy alá, a veces y entonces quedaba así todo eso impregnado. Pero sí, a mí era, este sí. era, no sé, era muy alcoyedor. Que además pasa una cosa, como tema de fumado, a mí pásame en la casa porque tiran muy mal, las dos chimeneas que tengo, tiran fatal. E entón por veces cando hai vento ou algo, pois pues, metes en oso vento, empuxa para baixo o fume, bueno, montas un cristo aí que ao final encendiche para quitar o frío e tes máis frío porque tes que ventilar para que se sí, vaya o fume sí, sí, Pero o quedar na casa non te das conta, pero daste conta cando te vas da casa un, ca... un anaco, <laughs> o mellor saio, coas cadelas por alo abaixo, tan non sei que, e cando volto a entrar é como se si entrara nunha fumadeira, fumadeiro, fumadeiro bermudo ali, pum, entro e fai me <laughs> pégame dúas lavazadas, e e como se si tivera os chourizos colgados do teito. Total, eh, decir, pero que a roupa, a roupa tamén te cheira, nos, cando despacíamos sí, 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 a maleta, sí. non a chegar a a casa de volta, pois <laughs> pues, claro, te cheiraba todo efectivamente a a fumado, pero para min era era super entrañable, sí. Sí, é, é bonito, é bonito, é bonito. Claro. Eh, no 2005, Lin, por aí que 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 te mudaches a a Estocolmo por cuestións de traballo eh, durante dous anos. Que aprendizaxes morriñentas traes da lá? Boa, eu voto moitísimas cousas de menos da lá. Porque ao final é que eres... Eh, cando estás a lá, de menos cousas aquí e cando volves, botas de menos cousas da lá. Sí, sí, eso está e, de claro. De feito, claro, sí, hai cousas... Eh, sigo facendo comidas, postres da lá, mantemos amigos, eh, fago costumes da lá, o sea, eu todo o que me gustaba dali, dixen, pois pues eu tamén o fago aquí, entón... Por que non? Eh, claro, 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 eh, facemos o... En, En Juan, eles fan o, o Maypol, e eh, póñense diademas de, de flores, e, eh, e fan unha serie mm. de cousas. E, eh, eu apúntome a, a todo o que, <laughs> o que dá o Santa Lucía, eh, as bollerías todas que teña ali, bueno. E, eh, A que la verdade a nos gustou, mo, gustou nos moito. A xente em, con nos moi ben eh, tamén é certo que non somos do norte. Eu creo que eh, non notamos tanto contraste. Ao mellor con o mellor sería moito de... máis traumático para alguén do sur, no? para alguén de, de secano. Que sí. o... Eu son moi de estar na casa, por exemplo. E eh, ali tamén no inverno, claro, pero bueno, canto sae o rayo do sol, a que saen. No? Pero pero é moi de, de andar ao meu, non son de de preguntar ya a todos os veciños pola, o sea, voy ao meu e bueno. eh, claro. Na lobeira, a ver, eh. Na lobeira, ver. No, pero digo eu personalmente, claro. E entón, bueno, pois pues, eh, ben, eh, a xente ali moi ben. Eh, con nós moi ben, vamos. Eh, a min gustábame moito. Mas digo, que, que aprendizaxe trouxeche dali? É dicir, estiveche dous anos ali e, e que poderías dicir que, que aprendiche por estar ali de aquí ou, ou de ali por estar ali tamén? Pois mira, aprendín que curiosamente Galicia e Suecia teñen moitísimas cousas en común incluso palabras eh, que se son que moi parecidas Aí xa me quedo eh, a cuadro. Sí, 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 o sea, castaña é castaña. <laughs> en todos os demás sé. sitios en marrón, eh, eh, tal. Eh, penso que, penso castaña. que en, Países Baixos tamén era castaña. Unha cousa así. Castanje, poñían con, con, con iota. Sí, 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 eles tamén, sí. Porque fan eh, o N iota é o, eh, o seu eñe. Sí. Eh, te das conta de que ao final eh, eh, non sei hm mm, tes vínculos con con costumes, con tradicións, con cousas ancestrais, eh podes telas con xente eh, de todo o planeta, no? Que ao final cando afondas em eh, eu non me sentía Que non tens por que sentirte extraño en ningún sitio, en realidad, porque se si afondas e se si te abres un pouco a cultura, eu creo que hai que abrirse a cultura de onde chegas, non? Sempre. E intentar absorber o máximo posible. E entón incorporas eso en ti eh, e nunca máis vas a ser... eh Nunca vas a ser cento por cento dali, pero tampouco vas a ser estranxeiro, non? Eh, sentirse estranxeiro no planeta é un pouco absurdo, porque realmente as, sí, as fronteiras... Parvo, sí. As fronteiras son algo absolutamente artificial, non? Eh, sí, eh, por realmente que realmente están deseñadas, é eh, dicir, non é, claro, non é sí, nada sí. que fora Claro. Eh, aí te das conta de que de que sí que houve un, un un ir e vir eh eh eu creo que aprendín a a ver as cousas máis en panorámico, non? A a intentar sempre afondar o máis que poda con con, con aqueles cos que me relaciono. Dicíamos nos, eh, cando falábamos con, con mariñeiros de outras marinas, non? que temos tido conversacións moi longas e ao mellor pois, pues, apoyadas ou, ou animadas por cervexas ou por pinchos ou por estes eventos sociais non? que facíamos o chegar a Porto despois do mellor un temporal da hostia pois, pues, metían en Porto, abarroaban a un barco de outro país e acabábamos uns no barco do outros, os outros no barcos do un, é dicir, e decíamos eh, different flags same sheet, same <laughs> bandeira diferente, pero é a, a mesma merda, ao final. <laughs> sí. sí. Sí, sí, sí. Estamos en en marinas diferentes, no, pero era sempre sempre surdían os mesmos problemas, as mesmas batallas nunha noutra nos franceses É o sea, universal, más, o... efectivamente. Sí, sí. Era igual, sí. era igual. Temos moito máis que nos une do que nos separa, non? Sí. Oe, si sí, como foi? Porque porque entendo... Eu enténdote un pouco cando dis jo, era moi bonito, porque eu estive en de viaxe por ali, aparte, eh, Países Baixos tamén ten ese, ese rollo, no? De eles aman moito estar en casa, e todo moi, como decía un colega meu, é como Galicia, pero ordenado, non? É moi... Sí, moi... é Ga Galicia sen feísmo, jo, a, sí, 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 é que mola moito, non? entonces como foi o shock, porque tivo que ser un shock de virte aquí a Madrid, porque eu estou en Madrid agora mesmo. Como foi iso? A ver, que en, en Estocolmo estás en plena cidade e non tes tanta sensación de cidade, non? Porque o ritmo é como máis lento, o sea, máis lento, máis pausado. Mm. Eh, ti cruzas no centro de Estocolmo por un paso de peóns, eh, se ven un coche a non sei, a 100 metros xa vai frenando. Vale, mm. o sea, xa en Madrid, Madrid vamos. o que me sorprendió, a primeira semana doíanme os oídos, Do ruido, Do ruido. Porque en eh... que zona? En que en que zona estaba desde de Madrid. O primeiro ¿no? a principio fomos para o centro, cerca de de Glorieta eh dos 4 caminos eh e despois xa nos fomos indo cada vez máis longe acabamos en en Colmenar Viejo. Agora, Agora interrupcións, interrupcións na Lobeira, si. Sí. Non, este, non hai problema. A xente a xente xa sabe vou dicir como Por como dimos de os de os de francamente cariño, a xente xa sabe. A xente xa, a xente xa sabe, xe que sabe, que non. Sí, sí. Pois non sei que che estaba dicindo, Madrid. Que estabas en, o, en Colmenar. Si, ao, sí, ao en colmenar. final despois marchamos para para Colmenar, pero bueno, a primeira semana o ruido e o a contaminación. Si sí, a mí pasou máis atrás. yo a Lucía, eh, saímos na Lobeira a pasear as cadelas e tal. Y había un poquito de viento. Y nos estamos rodeados, una ¿no? aloeira, todo de, de, de eucaliptos, ¿vale? Y, y sonaba como, como si hubiera un mar bravo, ¿sabes? Ahí. Estoy haciendo a Sí, sí, sí. Bueno, pues ese mismo ruido, escoiteino aquí, un día indo para trabajar, que íbamos a P, volvemos a P todos los días, cinco kilometriños y tal. Y, y escoiteino tal cual, cuando nos estamos achegando a cruzar a M30. cruzamos a M30 por riba e, e aí na M30 é como se houbera un río bravo por debaixo é todo o tempo ese ruido non, eu non sei se, pode, se poderia vivir moito con ese ruido constante pero bueno Ois, entón eh, digo eh, permacultura versus agricultura ecolóxica teñen algo que ver, son o mesmo matanse unha a outra volvemos ter un corte. A ver, ahora, onde nos Quedamos? Digo, eh, o ruido, o ruido, o ruido das cidades, o no ruido, ruido o gas, A contaminación, sí, Vale, sí, que dicía, eu eu aparte que a contaminación non levo nada ben porque son, como dime o pai, son cativo de nariz e gorxa. Entón, mm -hmm. nada que hai fume ou algo, a min seca se me nariz, sangra... Eu igual, me, bueno. sí, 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 sí. Todo... bueno, sangraba a nariz en Madrid, é sí. eh, certo. Sí, a, sí, a sí, mí sí. moito, moito. É moi, un clima sí. moi seco, moito fume... Moi sí, non, non me gusta. Pero dicía, entón, eh, per, imos dar un salto, no a, a, a falar de soñando en verde, porque... Ben. Ia dicir, no, permacultura contra agricultura ecolóxica. Son o mesmo, non son o mesmo? unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra? Non son o mesmo, porque a permacultura é un sistema de diseño, ou seja, é un, é un sistema que te permite deseñar espazos eh, predominantemente humanos eh, en base a unhas características. Entón, podes deseñar dende un balcón ata unha ou, ou unha maceta ata ata unha comunidade autónoma, un país, non? Quero dicir, o que che dá é ferramentas para para deseñar sempre a favor da natureza, en base a, a certos principios. Agricultura ecolóxica se refire exclusivamente a agricultura e ten uns parámetros que veñen determinados por, por de, determinados certificados e de, tal, entón, sí. bueno, é basicamente non utilizar nin pesticidas, nin, nin herbicidas de síntese, nin... Eh, bueno, hai unha serie de baremos, pero ti, por exemplo, podes ter man de obra escrava, entre comillas, nunha non explotación da agricultura ecolóxica. Ou, carai. por exemplo, claro, ou podes ter eh esos campos enormes de de plástico, de invernadoiros de plástico que hai no sur de España, mm. poden estar en ecolóxico, pero en realidade a súa pegada <laughs> medioambiental e social é bravo, eh sí. é negativa. En cambio, na permacultura eso non non se permitiría, non? En permacultura non só so deseñas eh eh explotacións agrícolas, por exemplo, senón que tamén podes eh deseñar eh os espazos nunha cidade, non? Eh entraría, ou nunha vila. Entraría. en permacultura tamén estas piscinas que a min me pirran, as piscinas estas que son feitas como se foran lagos naturais. Claro, efectivamente. Dios. Ti deseñas eh emulando a natureza e hai tres eh éticas fundamentais. Primeiro, é o cuidado da Terra, non só do planeta Terra, sino tamén da Terra do solo, é, uh -huh. o cuidado das persoas e o reparto xusto. O reparto xusto non só entre as persoas, por exemplo, ah, pois teño tantos tomates, reparto entre... non, ou teño tantas ganancias e tal. Non, reparto entre todos os organismos que, que comparten contigo este planeta. Claro. Non? Entón, ti tens, por exemplo, unha horta, ti vas a ter un diezmo que é para a natureza, ou seja, non contes con un sí, 10% porque, de porque eso, claro, perténcelle a eles, non? Entón, claro, se mm. si ti diseñas mm, respecto aos principios da permacultura, por exemplo, unha explotación que ten certificado ecolóxico, pero que utiliza man de obra dudosa, sen contrato e ten mar de plástico e tal, eso en realidade non sería permacultura. Eh, a permacultura vai máis alá. Vai moito mm. máis alá. Claro, porque, por exemplo, na permacultura loítase por exemplo, contra os contra as pragas, no? e contra todo isto, pero dun xeito, vin aí que tiñas unhas coles plantadas coa, coa palliña por debaixo, para que, pa que o teñan un pouco máis difícil, no? toda esa bichería que se come as coles, non? Claro, en permacultura, como, como ti eh, observas a natureza, eh, observas que ferramentas ten ela para, para alcanzar o equilibrio, daste conta que, por exemplo, nun bosque, unha fraga galega, unha fraga galega xeitosa. Das que xa non quedan, das que xa quedan que pouquinhas. prácticamente non quedan. Pero ti te vas ali e non vas a ver eh, nin especies invasoras que chegan ali por, por seu propio medio, me refiro, non? Ou non vas a ver desequilibrios eh, de plagas que de repente haxe unha plaga tremenda que porque eso ese ecosistema está en equilibrio ¿no? entón ti se si intentas emular eso eh, por exemplo nunha horta eh, intentas deseñala de xeito que haxa un equilibrio como se fora un bosque uh -huh. eh, non vas a ter problema de plagas E eh, uh -huh. se tes un problema de plaga, en realidad o que te está eh, avisando de que hai algo que está fallando. Entón, en realidad, eh, en permacultura sempre dicimos que non hai pragas, o que hai é eh, eh, algún problema que non estamos detectando. Tampouco consideramos invasoras as especies, o que hai é un déficit de manexo, un manexo erróneo eh, claro. desa de especie. Non? Eh, entón, é unha visión como moito máis global, entendendo moi ben como vai o ecosistema. É dicir, eh, tens que ter eh, unha visión moi, moi aberta. Dende o bioma do solo, pasando por eh, biodiversidade, ti podes ter un balcón eh, prácticamente de monocultivo ou podes ter un balcón eh, biodiverso, non? Eh... Mira o que nos di aquí, Doraemon, ten un peto máxico. Coméntanos que se temos algún consello para lledar eh, para ter unha pequena horta na terraza sen que canto bicho hai como o 99%. Xa é triste, eh? Eh, sí, claro, na terraza. Pois pues mira, canto máis diverso, eh, sempre é mellor, pero non só diverso de especies, sino tamén de eh, diverso de espacialmente. Eh, se si podes ter cousas emparradas, eh, arbusto, herbáceo, eh, arboriña, eh, diferentes estruturas, diferentes... Eh, canto máis diverso sexa, máis despistas aos depredadores, máis eh, ocotes para máis hábitates para os depredadores de o que a ti te está molando. Entón, o que tens que intentar emular un microecosistema aí. E se te está fallando algo, é que hai algo que ti tes que mellorar. Eh... Ou que algo ou que algo non é dai. Non, tamén pode ser. É dicir, porque eu, por exemplo, son consciente que se planto tomates na lobeira, en canto veño o primeiro día que cae a temperatura moito, a planta di a planta dice, no. Claro, Frío. bueno, evidentemente, morre. claro, a ver, a ver, claro, aquí... é isto que eh... dimos vellos, entrou ya peste na planta. No, no, non é peste, señora, é que baixou moito a temperatura e a planta morre. Vai se puñendo negra e morre. Claro, é que, bueno, pero moitas veces eso é un problema normalmente as pestes estas son en Galicia son todas referidas a, a fungos eh, a maioría sí, é humidade, finto, Sí, Phytophthora infestans, que é un, eh, un fungo e entón eh, afecta as plantas, pero afecta as plantas canto máis degradado está o solo, máis es vai afectar. Entón, se ti sachas, botas o herbicida, botas lle despois o pesticida, despois botas lle o, o, o este, como se chama? Bueno, o fertilizante de síntese. E despois mm. non sei que, despois non sei canto, aí ese solo non ten prácticamente vida entón en claro. canto entra algo a en cambio se ti tes un solo que que non o aras, non o sachas eh moitísima materia orgánica, van medrando todas as asifas e as micorrizas, eh hai bacterias, hai nematodos, hai hai todo un ecosistema rico, en canto entra o fungo pernicioso, os outros van a defender esa planta mm. porque está habendo aí un a planta alimenta eses fungos, aos beneficiosos, entón eles se van a preocupar de defendela frente a esa ameaza, claro, eh, claro. non vai a estar sola. Poderíamoslo extrapolar un pouquiño o neno que xoga con area e con terra e o neno que non, que sempre adoita ser sí. un pouquiño máis enfermizo o neno que non se enlixa, sí. que non se claro, manchas por... máis, que non levas máis suxas á boca. Claro, a microbiota en realidad está en todas partes. Levamos microbiota na pel, as plantas levan microbiota na súa superficie, na, nas follas, levamos microbiota no intestino, as plantas levan microbiota no seu intestino, que sería o solo, e así como unha persoa pode sobrevivir eh, nun hospital a base de suero, con, non? Eh, pues, estás ondado, estás sí. co suero, sobrevives eso sería unha planta eh, nun suelo degradado a base de fertilizantes e pesticidas. E sobrevives? Aura, sí. sí, pero como estás? Estás fastidiado. Claro, en claro, cambio, claro. se si ti levas unha alimentación saludable, eh, diversa e eh, tal, pois pues vas a ter máis defensas, vas a ter unha microbiota claro. que te protexe o sistema inmunológico e todo eso. Pero que as sí, plantas... Sí, vas, vas a ter remanente de todo o que che fai falta para afrontar calquera problema. Claro, vas a estar máis forte para se si che ven un... o que se unha gripe, sí. un tal, pois pues vas a estar máis forte. E as plantas é exactamente o mesmo. Então, o que sí, sí, sí. adoita pasar é que cando ti faz un transición de, de horta, digamos, eh, eh, non sei sé como dicilo, industrial, pero de horta, pois... Pues, eh, si sí, expans, pues, extensiva. Non me saía ¿no? unha palabra, por dios. Extensiva. Se eh, si tites unha horta, non me saía a palabra, de botarlle de sulfato, de non sei que, de non sei canto, e queres facer a transición a ecolóxico, pero xa a este nivel, permacultura e tal, o primeiro e o segundo ano son os máis difíciles, porque poden che as plagas de Egipto, porque claro, entendes, empezas claro. a sacar proteccións químicas, pero aínda non está suficientemente implementado ese microbioma como para defender as túas plantas, non? Nin, nin aí o humus, nin Entón, É o ano crítico, non? Ese ano de cambio. Será horta convencional, será convencional. A esa palabra convencional. convencional tendráis 50 años que antes era convencional claro. claro antes era permacultura si vamos a Ida de Media prácticamente ¿no? hmm. eh, era convencional ecológico decía aquí Ana sí claro gracias gracias Ana sí, sí. <laughs> para los borricos como a mí ¿eh? ahora voy a hacer una pregunta bueno, de, por de favor de, digas a eso. ver de borrico yo siempre me digo de borrico pero hombre a ver algo mire jolín eh, digo eh, que un bioma para que non saiba que é un bioma, que é un bioma, porque eu vin Mira, varias canto. historias que faz aí que describindo un bioma, No, claro, de xarinha, bioma de solo, non, claro. Esa, tal. Un bioma claro. de solo que é ou un bioma, a que se pode aplicar esa palabra? Pois pues son todas as relacións de todos os seres vivos eh que están nun determinado ambiente. Entón ti, por exemplo, eh nos vemos a parte aérea das plantas, e a que lle prestamos máis importancia, pero en realidade todo o que se coce, se coce aí abaixo. Entón aí abaixo hai interacción das raíces coas ifas dos fungos, con bacterias, con todo tipo de invertebrados, con todo tipo de... Eh, entón, todas esas relacións de uns cos outros eh, uh -huh. crean pues, todo un sistema eh, vivo que funciona cando está en equilibrio. En canto <coughs> o alteras por alguna causa, deixa de funcionar claro. eh, y enferma. E xa se fastidió, claro. Claro. Sí, sí. Pois eh, poderíase medir logo, no, eh, tiña aquí apuntado, poderíase medir a, a pureza dun bioma polos seus habitantes, por pola bichería e eh, por todo isto que ten. O que podes, claro, o que podes medir é eh, se si ten especies foráneas ou son todas autóctonas, se si, si hai máis biodiversidade ou menos. Eh, si ti, por exemplo, tipos ao microscopio un suelo e só ves nematodos, e son nematodos eh, dos que se comen as plantas, seguramente mm. eso é un suelo degradado. Eh, seguramente é un suelo que, que leva moito tempo pois sendo arado con moitos químicos e demais. Eh, en cambio, se si tú colles unha mostra e ves de todo, como nos pasou co compost do cole que había aí de todo, mm. era impresionante, eh, entón, eh, tes un bioma rico, eh, probablemente equilibrado. ¿no? Entón, sí, bueno, a biodiversidade é un indicador sempre, non? En canto ti aumentas a biodiversidade eu, por exemplo, a miña horta pode parecer caótica para, para unha persoa que lle gusta todo así aquí o rejo das versas, <laughs> sí, aquí sí, o rejo sí, das sí. patacas, aquí o rejo, claro os veciños dime, a ti non che vai os caraballos? Pois pues, a min os carabellos moito non me ven, pero por que? Porque se despista, porque eu teño aquí unhas poucas patacas, pero despois xa teño a Berza, teño a Tajete, teño eh, a Salvia, claro. pero tamén teño Pexegueiro, pero tamén teño teño todo mesturado, e en canto queda un oco libre por algo, plum, aí que lle meto algo, non? Eh, pero está todo aparentemente entón, desordenado. Claro, ese, ese escarabello xa non, non entra por un rego e acaba o rego ato o final, non? Claro, no. exactamente. Entra e se despista, patacas, dios, claro. pero a próxima pataca onde está? Eh, claro. e despois que, eh, se si ti tes ademais eh, todo, toda planta sana, en canto lleven un ataque, ela vai, eh, por medio de señales químicas, vai avisar as outras plantas. Bueno, entón, eso flipou As outras plantas, claro, é que é alucinante. Eso flipou me cando, cando dixeche en, nunha entrevista que che fixeron nunha radio dun insti, que lle dixeche que as plantas teñen memoria, dixen eu, como? É impresionante. ¿Cómo, cómo claro, é, é que aquí temos temos que reformular moitísimo, claro, eh, a biología que e a ciencia, non, que, que temos hoxendía en día é un pouco herdeira de, de ese antropocentrismo, non, da idade moderna, cando se cambiou todo aquilo. E claro, todo comparamos co co noso eh sistema. E entón cando algo non ten cerebro xa nos descoloca. Non, non é ben. Se si, eh, algo si algo non ten claro, cerebro, non ata. Claro, se non ten cerebro, como vai a ter memoria ou ter unha estrategia inteligente, non? Eh, pero claro, as plantas son son como se si fóran extraterrestres na terra, hoxe o sea, para nós é un sistema absolutamente diferente. Son pues, no... multi multiórgano, non? Estás me ocurrindo agora, pulmón, eh? digo, o, estás me ocurrindo agora, o final eh, o mellor o, o Tolkien non ía tan desencamiñado con ese árbol de ego, con, con, ese bosque no, no. de em, no? Totalmente, e non só os cornos e todo aquel os sauce o, o salgueiro que, que quería papar aí os hobbits para que non o molestaran sí, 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 sí. Claro, sí, sí, totalmente, os pastores de árbores, bueno, e que ademais eu son moi tolquiana, eh? A tope, sí, sí, sí. Digo, entón sí, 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 eh, a min sí. voloume a, a cabeza, eh, cando cando vin a E que se comunican entre si, sí, eso eh se comunican canto cantan máis redes de de micorrizas e de ifas de de fungos hai, eh mellor se comunican entre si, sí, pero tamén aéreamente se comunican por medio de sustancias volátiles. Pero es que ademais teñen memoria, é dicir, eh mesmo as sementes, hai unha investigación nova que que por epigenética, algo que cando eu estudiaba negábase que, que existira, ¿no? e agora xa sabemos que, que, que sí que está... Epigenética que é como, de... como, un como, como un disco duro que queda grabado aí, algo. A é que, graban, eh, que, que o que te acontece a, o que te acontece a ti durante a tua vida, grábase no teu ADN e o pasas a seguinte xeración como información adicional. É dicir, como, oh. como un bonus track de, oes, oh, que... Eh, que, que aquí pasou isto, houve unha seca ou houve un tal, eh, foi me ben deste xeito, non? Entón, ti, por exemplo, tes tomates, e eh, viuche, viuche a, a, peste do tomate, pero houve algúns <laughs> que, que foron ben. Ti colles esas sementes. Eh, a planta nai pasalle esa información as sementes fillas. Entón, cando Qué ti bon. sementas esas sementes, xa van a ir con información extra Qué de peste da zona da lobeira. Entón ti estás, digamos que, facendo unhas sementes que están adaptadas ao teu sitio, porque esas sementes bon. teñen a memoria da planta nai. Bueno, sí, a increíble. ver, eu agora non pranto, mas debo dicir que o meu soño dorado é, cando eu me retire, era miña o meu hortiño e, e todos os días ir ali e, mirar como facía cando tiña os tomates que eu estaba enamorado daquelas plantas de tomates ia todos días Homé, y, os días e o máis rico e guiaba, así non sei que, e botaba xe auga de ortigas, porque, claro, non lle botei nin sulfato, nin nada, así foi. E, <laughs> <y> todo o rollo e tal. E estou super pagado de min mesmo porque xerminei por primeira vez na miña vida unha, unha semente de, de aguacate. Estou supercontento. Pois claro. E eh, saquei na fora, no? pero dixen eu, non vou poñer o vento do norte, porque encarrila moito do norte na, na nosa casa, non? Vou na poñer entre a casa e o garaxe, que hai como un pasillo aí, que ainda que é ventoso, non lle dá directamente, Perfecto. sabes, non lle dá directamente o vento do norte. Claro. E, e pensei Ven. que morrera, pensei que morrera, porque quedou o pau, sabes, o pau que saíra con dúas folhinhas sí. na punta, quedou aí só e perdeu as follas dixen eu morreu, me tío, que mal e tal. E outro día le veo unha alegría, pero tremenda, porque non sei como me fixei, e está botando xa capulliños de, de ramas novas ou de follas novas por abaixo, xa, ah, por abaixo ben. de, todo. E dixen, ole, aí, que ben, que boa lección. Sí, sí. Estou super contento. Para min iso xa é que ben, que ben. <laughs> Logrísimo, vamos, un logro da hostia. Eh, digo, Pois pues claro, el... pero é que ademais eh, creas aí un vínculo eu facía che a pregunta esta de, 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 a pregunta esta de, de se se podería medir a pureza dun bioma polos seus ocupantes, non, polos seus bichiños e tal, porque asombreime este verán, por exemplo, que na Lobeira temos lucecus, dende este verán había un, un par de lucecus por ali, sabes, coa coa súa luceciña pola noite posta, que aínda tuven que escorrentar as, as cadelas un par de veces porque claro, chamáballes a atención tamén están os luces cus ali. Claro. E pareceu-me super chulo, claro. dixen eu, jo, pois pues debe de ser que está ben, ben de polución isto. Pois, pues, eh, claro, ás veces eh, simplemente con cambiar algún manexo, mellor había algún <coughs> eh, manexo que, que botaba pesticida ou así, deixaron de facelo, ou se incrementou a materia orgánica porque eh as veces pequenos cambios eh no, bueno, temos resultados. A materia orgánica, grandes. a materia orgánica incrementouse porque agora temos un robot corta -césped. No no cachiño oh, de campo que temos dentro claro. da casa temos o robot. Entón vai deixando todo boa, é que é que alucinas. É, temos máis teupas que nunca. Sí, sí, sí. Eso eso que dicían, "No, no, avance coa vibración." Mentira, veñen porque hai moitas máis lombrigas, Entón claro, pero, veñen. Pero claro, pero eso veñen, pero eso veñen que teucas, o sol está mellor, claro. Claro, claro, o sea, está, está mellor está macanudo, está macanudo. Claro, cando hai miñocas eh, é sinal, sí, sí. Hmm. Oes, eh, eh, boa sinal, Ois, é como como te descubres amante dos gastos dos gatos? Tamén é de sempre, o dos gatos. Sí, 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 total, total obsesión. Ademais é que é que vamos por non sei, sé, por la rúa, por lo campo, vou en coche e tal, e sempre localizo onde está o gato no tellado, onde está o gato no tal, onde está os vexos, si, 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 a, sí, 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 a mi sempre me gustaron. Mola, e por qué o, o bosque noruego? Pois pues gustoume porque é unha raza, entre comillas, eh, natural e eh, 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 tradicional, o sea o bosque noruega é eh, a evolución natural do do gato doméstico cando chegou a latitudes eh, nórdicas entón eh, aumentou pelo, de ¿no? tamaño para claro, aumentou de tamaño para manter o calor corporal e eh, botou máis pelo e eh, e son moi mansos, moi moi mansos porque eu imagino que que se non os vikingos non os aturarían, porque imagínate, eh rabuñar un vikingo, mándache un mandoble de co, co mazo de Thor, e, eh, xa olvídate. ¿entendés? Entón son moi gatos can, eh, podes levalos, bueno, é que non me non me non me extraña que foran nos drácar, porque que son viaxeiros, son son valentes, son confiados. Eh, Pero, o sea, non dá o perfil de, de gato esa... enton, no? por lo que me dís non dá o perfil moito de gato non, é un gato can como aquel que saía en... <laughs> no xabarín <qué> bueno. <risa> <risa> gato can si, <laughs> sí, son gatos can, aprenden un montón de, de cousas, elevanse ben cos cans de feito, si, sí, si sí. que guai chegado este momento, debo agradecer dúas cousas, a Claudio Galego por, por a suscripción que mola mil Y uh, muchas gracias, Claudio. Y a uh, Inowall, que nos mandó un arraiz, porque aquí en Twitch mandan raids, ¿vale? Mandan asaltos a Nosa Canle. Entonces, cuando acaban la transmisión, mándanos a la gente que tienen en directo a Nosa Canle. Y mandónos un raíz con tres espectadores. Genial, Inowall, muchísimas gracias. Llegado este momento, porque siempre o fago cuando le vamos más o menos una hora falando, y le vamos una hora falando ya, llega. Con cortes, a pregunta, pero sí. A, bueno, muller, eso nada, eso esas cousas pasan, eh. Non lle pasan a que non as fai, a que que non fai estas cousas. <laughs> ah, eso pasan. é verdade. Chegamos á pregunta do DeLorean, serás coñecedora dunha dunha saga de películas que se chama Regreso ao futuro? Sí, claro, eh, eu, son, sí, sí. eu son bastante fan, non non me digas por qué. Pero o okay, a ver, espera, que ten luz e todo. Mira, ten luces e todo. Ten aí o condensador de fluxo aí dentro. Mola, mola, imagínate, mola. imagínate que chega aquí o Doc Brown. He ponche a máquina, na, ponche a ¿Chaves a máquina, he dicho, Edith, puedes ir a donde queiras, a cuando uh. queiras, e falar con quien queiras. ¿Dónde irías? Uff, uf, Onde uf, cando y e con quién? No sé, pero. Ya tivemos vemos de todo aquí, eh. Uf. Ya te vemos de todo. Tienes que ir apuntando un día. Es que, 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 complicado, pero sí que es verdad de que así un momento un poco caballo de Troya, eh, ir a un momento de Jesucristo sí que me chamaba, pero un poco por lo rollo trascendente, ¿no? Pero también me valía Buda, por ejemplo, o me valería, ¿sabes? Quiero decir. Eh, pero sí, bueno, personajes históricos que me gustaría conocer, muchísimos, ¿no? Pero no sé, no sé. Ah, bueno, a mí. Buda que nos dixo outro día a Melody no, nos Luns de Tea, porque todos os últimos Luns de mes temos un programa que se chama Luns de Tea, que é sobre esoterismo, sobre arte funerario, e, e historia do arte, no básicamente. Sí, sí, sí. E fixo-me moita graza porque deu o nome real de Buda, que non lembro, se está no chat, se está por aí vendonos en Facebook, antes comentou que nos poño o nome no Facebook porque porque era digno de, de repetir, o que pasa que eu non me acordo. Claro, pero, bueno, a min, de todas os xeitos eu teño aí unha cousa que a idade media, que eu creo que foi eh, sempre como un pouco denostada, non? Ah, a idade media, ah, non sei que, e eu creo que a idade media eh, era moito máis do que do que nos chega, non? Eh dá má sensación de que cando pasamos a idade moderna, pois pues, quixeron como houve aí como unha campaña de desprestixio porque sí, se, se, se sentían que... moi pagados, non, de si sí mesmos, sí. pero pero en cambio eu creo que a idade media era unha etapa pois eu creo que rica eh etnográficamente, culturalmente, pero eh, non sei como dicilo a mi a microescala, non? eh, as cousas eran máis micro, non había eh, grandes imperios, grandes tal, o poder non estaba en, en mans de tan poucos e estaba todo como máis... Eh, entón, me gustaría viaxar ali para comprobar por mi mesma como era realmente, porque o que nos chega está, ás veces, pois pues, moi sesgado ou moi... Sí, ou, me... ou, dicir, no, que, que, que brutos eran e tal, que o dixeron o seguinte, o, sí, seguramente. Sí, ou, por exemplo, traballaban moito máis, e agora resulta que hai estudios que, por exemplo, no campo, traballaban menos horas, porque, por un lado, utilizaban sistemas máis naturais, máis permaculturais e entón eso leva menos traballo no campo e por outro lado, por exemplo, no inverno era de sol a sol, pero de sol a sol son menos horas claro, do que traballamos sol a sol en inverno claro, é menos, claro, claro claro, ou botabas o que tiñas que botar e, e despois era que medrara pero tampouco tiñas que entón sí que creo que hai habería moito que descubrir aí, me gustaría me gustaría Ois, eh a raíz do que falábamos antes da memoria das plantas, eh cheguei a ver un, docu, un documental, son moito de ver documentales, vale, como dixeiche tío ao principio que te interesa todo, se si estaba en contado te interesas, che, sí. no, pues a min pasame un pouco así, son son unha rata curiosa, entón sempre estou vendo cousas novas e eh refrescando, no, porque coido que se se lle metes inputs á cabeza ao final salen cousas boas tamén, non? Eh, e vin que había un bosque que descubriran un bosque con non sei, soa mesecollas, pero non sei se foran cuellas ou non, que estaban interconectadas ata 80 kilómetros de distancia. Si. Sí. Entre elas, pode ser. Si si si. Que Pode ser, desfaz. porque claro, isto é como o da o esquío, aquel que cruzaba penínsulas sin baixar dun árbore. Mm. Claro, o, si no, o, o, o si que necesita, no fastidiado. O se está fastidiado, se fora por autovía, un... pero eh claro, se si ti tes unha superficie coberta de árbores cun solo sano, eh esas raíces están interconectadas, o primeiro co segundo, co terceiro, co cuarto e eh, tal, e claro, ata que non haxa unha interrupción por por algo xeolóxico ou humano, eh sí que se se estarían, es, claro, están conectadas. Eh sí, sí. alimentan a aos bebés, árbore, eh axudan aos bebés, aos árboles enfermos, Eh, é incrível, sea, o, o que sabemos é que me, agora é que, me flipa é, que é, alucinante, é alucinante, alucinante, sí, si, sí, sí. É que me está e, flipando moito. Incluso isto que che din, de, de dunha nojeira non podes poñer horta ou no eucalipto, non sei que, é que todo depende do manexo Se ti tes eso eh ben sano, con moito cons con moito, podes eh cultivar debaixo do de eucalipto, debaixo de nojeira, debaixo do que do que ti queiras, porque realmente As plantas son moito máis altruistas do que esa idea competitiva, non? De a vida sí, é a idea, competición. a idea competitiva do YouTube, esa idea competitiva do YouTube, sí. non, non, As plantas non, non fan. Esa non, claro, ese, non non como pensábamos antes, non, de que as plantas compiten en, entre si sí polos nutrientes, pois resulta que a maioría se axudan, non? Eh, máis que competir, pero bueno, eh se si vamos eh con esa idea, digamos, un pouco si sí, de competencia, non, de eh hai que cambiar o chip, hai que cambiar o chip uh -huh. porque ao final os seres máis exitosos do do planeta que son os vegetais eh teñen comportamentos moito máis altruístas que competitivos, non? Entón esa fabulosa foto, das... esa fabulosa foto que sempre sempre se ve, no? en, en, Eu penso que en case todas as pelis de apocalipses e de cousas destas, vese a ou a foto ou a escena na que a natureza gaña no? e de repente ves pois unha autoestrada coberta de, de fentos ou ou che de sí, erva sí, sí, sí. ou Sí, e, dí, dí, sí, o final... bueno, como si sí, a natureza gane, pero... Claro, nos, é que non somos unha parte minúscula da natureza, é dicir, dentro da biodiversidade natural do planeta Terra somos unha especie eh, con xenética de outras dúas ou tres ou catro eh, somos eh, oxe, bueno, pois pues eso, somos somos sapiens pero tamén somos neardental, tamén somos denisobamos de, ai, de, de somos os, os descendentes non de todos esos, pero somos no. eso unha especie, unha mestura de catro pero toda esa biodiversidade inmensa que hai Eh, a despreciamos un pouco, non? É como que non é se acaba co do cambio climático, por exemplo, se acaba tal, o que se acabaría é a vida humana, pero a vida continuará evolucionando e adaptándose ás condiciones novas, non? É que somos, pero... é que somos moi, moi, moi básicos, moi conformistas, porque voulle pedir a Ana, Ana, por favor, dime cantas, cantas especies de tomates te esprantadas ti. E mentre o vai poñendo, voulle dicir as que coñezo eu. Tomate pera, tomate cherry, o corazón de buey, eh, párate e o de ensalada, que non sei nin como se chama, vale, é eh, dicir, o, o duro, catro, o duro que cinco, <laughs> no. sí, este que é como que é o equivalente en tomates a a iceberg, a leituga iceberg, que auga, pues auga, auga que Pois vou facer unha cousa, cando cando que... se sele... Cando se seleccionaron, se empezaron a seleccionar os tomates, as variedades, para que resistiran eh, o transporte, eh resistiran meterse nas máquinas de para facer ketchup e todas estas cousas de salsa de tomate. Claro, necesitaban eh variedades que non se escacharan rápido, Te colles un negro de Santiago e enseguida eh racha, non ten aí a regañiña xa e tal. Entón, mm. en canto ti seleccionas para dureza e para resistencia, claro, sacrificas eh, outras cousas. Sacrificas porque están ligados eh na, no mesmo trozo de xenoma, eh vai o sabor. Entón ti cando Hostia. cando quitas, cando ti quitas eh brand, eh si, sí, o brando, no, que por exemplo cando non había trituradora era genial porque ti teñas un tomate que facía salsa moi ben, porque era brandiños e enseguida o batías e tal. Eh, aí nese mesmo fragmento vai o sabor. Entón, si, sí, tes tomates duros que resisten, que é estupendo, pero o sabor marchou. Miro entón, que no cando diana, volves que pon que este ano se mentou 15 15 variedades, 15 variedades entre eles o orange que o trouxo de, Dalarma, de, de Dalarna, de de Dalarna, de Suecia. Suecia. Bueno, se si queres facer fa troca de sementes, eu fago troca de sementes oh. con, con quen pues queira, tenes, eh. Mira. Pois xa, pois xa sabes, Ana. Eu teño tamén unhas cantas ahí. variedades de, de tomate. Eh, cada ano eu troca... probo ademais algunha nova, eh. Eu troca no, pero vouche dicir, eh, si, si, si puidéramos facer a maneira de, de facerme eu con, con 4 ou cinco semillas de café de Colombia... Home! Pa botarlas na lobeira, ca, porque eu... Porque eu, ca, claro, que aí, aí, unha cousa, entón, entón dixen eu, hai que probar, porque eu penso que na lobeira podemos ter un futuro cafeteiro. Eh? Mira, o té, o té resulta que se dá estupendamente en Galicia. Joder, eh non e non o sabíamos. E eh se dá o aguacate, e se dá o que se nos dan moitísimas cousas. Eh porque ás veces eh, Galicia, dependendo da zona, temos aí un clima subtropical que se nos dan Home, mira o que pasou cos Kibis en ir mas lonxe, non? o claro. Kibi era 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 eternamente neozelandés, non? Sí, bueno, vende resu... China. Vende China, foi para Nova Zelanda os neozelandeses eh empezaron a Ata producir Hasta eles, a lo se bestia. Kiwis. Os kiwis, sí, sí. eh, pero Galicia eu creo que é a segunda potencia, porque, dios mío, sí, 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 sí. Eh, se dá fenomenal. Pois café podo, podo che pasar, teño seis variedades. Jo, pois pues, eu con unha conforme, a, si pre... a ver si, A, ver si consigo xerminar. Mandaron máis este ano, unha amiga. No, no, é que chas a, vin, chas vin. Si facendo, consigo. facendo a documentación un pouquiño tal, vin a foto, dixen, oh, ah, ai, claro, si sí que o puxen, é certo, si, si, si. Ten que, que, moito, sí, sí, ten que, sí, que sí, molar sí. moito plantar café e como se dea xa, café se da se lobeira, oiche. Imagina, bueno, É que nin Blue Mountain, ni porras eh, a loeira. <laughs> Río meu do cumbre de Colombia, vamos. Oh, <laughs> tardo, como, como se dea o café na lobeira, tardo pouco en mercar un, un, un pollino, aí un, un burrico destos para poñerlle os sacos e claro, facer a foto, en plan. Por lo menos sí. a foto, sí. <laughs> Dinos a Ana que, que ela tamén mete cada ano algunha variedade de nova e que este ano vai o tomate branco. Claro, eso é es genial. Cando se fai a horta, primeiro tens que pensar que quero comer, que é o que vou querer comer, e despois, que é o que me gustou do que plantei os outros anos, e logo xa, que cousas novas quero probar. <coughs> Sempre estaba en meter algunha novidade. Oi, eh, eh, cando estaba facendo a documentación de todo isto, no, eh en raíz a permacultura e a todo isto o o facer un un bioma máis hostible, un un ambiente no que no que unhas cousas alimenten a outras, no e tal. veo a cabeza unha situación que vivín nunha nunha operación que tivemos en no Índico, a a de control dos piratas de Somalia todas estas cousas que chegamos pois a facerlle un estudio a un puebliño que había ali no? un puebliño no que supostamente había unha, bueno, había unha célula aí, bueno. O caso. hasta aí podo ler diso. Eh, xa. descubrimos <laughs> descubrimos unha unha historia que facían co carbón, que ao parecer dende o ano 2014 pode ser a a a organización de Naciones Unidas eh declarou eh, ilegal o carbón eh somalí, porque unha, bueno, a ver, os políticos dicían que porque favorecía al Shabab, pero tamén porque destruían o, o, o medio ambiente, o bioma, neste caso, no, queimaban os poucos arbustos xa que lles quedaban para facer carbón vegetal e vender. Os ecosistemas, claro, eh... estaba vendo que... No. Teño aí un gato que me acaba unha cousa. Eh, <laughs> que, claro, eh, Hai un problema eh en África en moitas zonas que é que debido a, a bueno, a todas as situacións que teñen tremendas eh de carencias e tamén non só so de carencias eh de materiais, sino tamén de, de recursos eh, de coñecemento non? En moito, eh, claro, en moitos casos de formación, non? Tamén, de formación. De... de feito, hai moitas iniciativas de, de cursos, eh, tal, de permacultura, ali están indo moi ben, xa che dicen que nos campos de refugiados de moitas zonas de África, están indo moi ben os cursos de permacultura, porque, por exemplo, teñen un problema con combustible, e que moitas veces eh, tiveron agora un brote de cólera nunha zona e que non podían ferver auga, Porque non tiñan eh, combustible, xa non lles quedaban combusti, o sea, matorrais nin nin matogueiras, ah. nin nin árbores para para queimar, non? Entón, eso é por, por unha sobreexplotación dunha zona donde pues, moitas veces perderon incluso as sementes tradicionais que tiñan, eh, porque tiveron que marchar, eh, tiveron que fuxir. Entón, sí. claro, eh, un modelo regenerativo que, que emula un ecosistema natural eh, vai fenomenal, porque tipos unha planta que tire, que tire sí o sí, unha acacia, tan denostada, non un eucalipto, un non sei que, debaixo lle metes outra cousa que vai a estar protegida por el, eh, e xa vas creando aí unha zoniña onde se vai acumular sí, a unidade. É posible, porque tiña anotada a pregunta aquí, no, Fagoche, eh, é posible coa cos medios e as políticas necesarias chegar a reconvertir ese espazo árido, ese espazo de semidesértico ou case desértico, volvelo a traer a, a, a a campo, a edificar a, a, a un entorno máis máis productivo. Claro, mira, eh, bueno, aí hai que ter unha cousa eh clara, que hai zonas de deserto que é deserto natural e que son ecosistemas necesarios porque ademais eh hai especies especialmente adaptadas a deserto, pero as zonas desertificadas que antes sí. non eran deserto que en España temos pois pues, 90%. De... Sí, sí, pero tamén África eh, se poden rexenerar. Que un pouco diso tamén vai a permacultura, non de ser sostible, senón de ser regenerativo, é dicir, non de manter como temos, senón de melloralo, ¿no? Entón, por exemplo, hai varias iniciativas, está o cinturón verde do Sáhara que están plantando todo un cinturón por debaixo do Sáhara para evitar que que se estenda máis para para o sur. Eh, temos, por exemplo, unha iniciativa que se chama Green in the Desert Project que en Jordania no, no Val va eh, do Mar Morto Eh, e ali están eh, con estos sistemas eh, combinando permacultura con, con manexo sintrópico que, que se basa en, en plantas que medran moi rápido e ti o que face, chop and drop que cortas e tiras o chan, cortas e tiras o chan eso vai creando un mantillo é unhas condicións que, bueno, en Jordania están tendo cogumelos. Qué eh, bien. en esa zoniña, sí, sí, é impresionante. si faz un manexo eh, axeitado, ti podes eh, restaurar unha zona que o mellor de xeito natural levaba lle 100 anos eh, producir unha capiña de, de solo, ti en dous anos podes rexenerar esa zona. Entón, sí se pode facer. Claro, porque outra, eh, Outra das preguntas que tiña aquí apuntada era eh, canto vai custar no? eh, a, nivel, a nivel técnico, a nivel monetario, a nivel eh, traballo, no? a regeneración de todo ese solo que arrasou o, o volcán de Palma, por exemplo. No? Decir, esa regeneración de esa, de, sobre esa roca volcánica, poderán en algún momento voltar eh, plantar aí ou ou eso é terreno. Sí, periódico. sí, claro, claro. No, no, non. Eh, a ver, na natureza eh, existe o que se chama eh, agora mesmo se me acaba de ir, eh, Eso pasa, non sei, sé. a Vai, min sí, páseme sí, sí, tamén, sí. eh. Oye, a dicir, eh, chum, bueno, eh, van aparecendo secuencialmente diferentes tipos eh de vegetación. Primeiro chegan os pioneiros, as plantas pioneiras son as que están adaptadas a todo, a coller directamente do pouco que hai, eh, e son estas plantas que se nos dan pues nas zonas máis machacadas. Si, sí, na, nas vilarrúas e todo por aí. Claro, esas van a ser as que preparan o solo para que veñan as seguintes. Eh, así van sucesión ecolóxica. Entón vai, vai producindose unha sucesión ecolóxica que van eh, facendo o, eh, que o sistema sexa cada vez máis productivo e chegando a especies máis exixentes, non? por exemplo, un carballo. Eh, que pasa? Que non se só so podemos acelerar. Se tía unha zoniña onde te a pura lava, que ademais eso está cheo de minerais estupendos, eh, ti eso lle botas moitísima materia orgánica, Eh, por exemplo, de plataneiras sí. que teñen ali, non? que medra moitísimo, produce moitísima folla, xa vas a crear unha capa de mantillo. Nesa capa de mantillo xa hai unhas raíces, xa te permite que haxa unha altura de raíz, non, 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 non petan xa contra sí. a lava, contra así, contra a rocha tan inmediatamente. Entón, é todo aportar materia orgánica, pero xa podes facer aquí, cando arrasa un incendio, un monte, temos un montón de montes que están moi erosionados, que, que son rocha viva xa prácticamente. Eh, eh, con un sistema de, de triturado de todos os restos forestais... Eh, sí, de biomasa. Sí, eh, facendo liñas de nivel para, en vez de plantar eh, así a favor da pendente, eh, ir parando a auga, eh, captación de auga cando chove eh, con esas líneas claro, e tamén cata, tamén cata erosionados, ¿no? Tamén cataría Exactamente. Esas... Tampouco perdes, claro, cando chove tampouco perderías o solo. Realmente aportando moitísima materia orgánica e utilizando especies eh, de crecemento rápido ao principio, despois vas acelerando a sucesión natural, que o mellor levaría 100 anos, ti podes facer en 4 anos. E entón, realmente, si, sí. a mín eso é o que máis, máis, máis me chama de, de todo isto, ¿no? que ten a capacidade de rexenerar. Que realmente, eh... claro, é que realmente tivese a a facilidade que habería se se lexislaran eh, correctamente, se se decidiran facelo así, non? Non che da rade claro, moitas veces que que a veces digan, "Na, pos... Moitísima, si, sí, eh sintes moita impotencia, sobre todo porque sabes que se pode facer, non? Despois o que pasa é que moitas veces eh faltan gañas. Xa non é mm porque ao mellor non só estamos falando de que as administracións eh, cambien, digamos, o seu xeito de, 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 de regular ou de... senón xa eh, a nivel empresa ou a, ou a nivel incluso privado ou personal, non? As veces tipo podes facer eh, un manexo diferente pero sem, eh, vas a seguir facendo o que se fixo sempre por comodidade, non? Eh, claro. E ao mellor Claro, te eso que implica, pues te implica estudiar un pouco, cambiar o mellor o sistema, eh todo todo o, que bello, todo o que a un todo o que a un vello non lle mola. Exactamente. Eu sempre o sí, fixen sí, así, sí. a min déixame facelo así. Así foi me ben e tal. E entón sí. claro, eso esa é a parte máis difícil, por eso eu creo que que a formación nos coles eh eh a rapazada, pois pues, eh, é superimportante, porque E se enseñas que hai outro xeito de facer. Ai, é que a miña aboa, pois eh caba e non sei que, fai o rejo e tal, si, sí, pero tamén se pode facer douste de de deste outro xeito e vai ser mellor por estas cousas, non? Eh, despois moitas moi outras prácticas ancestrais son son perfectamente compatibles, non, a permacultura, pero Moitas das prácticas que hai hoxe en día no campo non son ancestrais, son de hai 50 anos, sí, non Ca de, revolución dos anos verde. 50, sí. Exactamente, maquinaria e e e demais. Pero si, sí, moitísimas veces ves terreos que podían estar perfectamente restaurados, xa eh ademí dame moita impotencia, pero bueno. E che comentar eh, que teño teño un veciño na Lobeira que ten un campo que ten meu sogro ali, non? Ten pradera pradeira, perdón, e, e teno pechado pois, con estacas, no? puxo estacas ali e ponlle un fío para o, o pastor, no? para, para sí. o pastor eléctrico para as vacas e tal, non sei que. E temos esa, esa fabulosa especie, porque eu xa o catálogo de especie, que son as estacárbores, que é como lle chamo eu a estas estacas de salgueiro, no? que en canto que as prenden. ponen na terra, prenden, E, tío, empezan a botar ramas e dun ano pa outro xa tes unha, un árbore con forma de estaca, no? E eu saquei unha vez unha foto e a un compañeiro daqui de, de Madrid, nativo daqui de, de Madrid, decía lle, tío, que calítimo... <laughs> ali, planto, un, planto un chanto ali no, no chan e prende, e prende, tío, que tivo que vir o último, a última vez que quitou as estacas para pasar para pasar a cortadora, no Para cortar a erva, facer erva seca e tal, tuvo que meter as cadenas a un deles porque porque que non, non saía, está que xa estaba tan enraizada que non saía. E claro, estaba xusto no claro. lugar onde tiña que pasar cortando tal. Bueno, un show ali metendo as cadenas, arrincando todo, claro, tal, volveu poñer claro. e volveron a emprender. Claro, é que pero eso é unha bendición, quero dicir, eso é unha maravilla, no. non? Galicia ten esa capacidade de rexenerar, eh, prácticamente soa, por máis que a machaquemos <laughs> continuamente. Falabase dos cortalumes naturais, ese... non? De, de, destas de esta, de zonas de claro. fraga autóctona que eran cortalumes realmente. O salgueiro en, en permacultura usamos como cortalumes, ¿no? É moi importante cando deseñas un espazo eh, ver, eh, por exemplo, a área de onde ven o maior risco de incendios e aí tens que implementar eh, vegetación que corte o lume. E o albedro ou o herbedo corta o lume, eh, o salgueiro tamén, prácticamente todas as nosas frondosas. Pero que ademais... Este home podía, por exemplo, facer un peche en vez de confío, pois facer un peche, unha sebe vegetal eh unha sebe natural, É ¿no? eh, a base de salgueiros, os vas eh pinchando... Eh claro, e eh, ademais iso vai tí. ser un claro, un corredor vexetal, aumenta a biodiversidade, van a estar ali moitos máis animais, insectos e demais. Cando ya... me retire eu igual o fago eu. Claro. Si, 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 Pero a él non lle explicas, vamos, xa te digo, yo vas de decir, vai entrar por aquí, saírse por aquí, vai volver a poñer o pastor. Eh Claro, si. Sí. É difícil, Dile. eh? moitas veces é difícil. Sabes como funciona? Eu doume conta de que eu non intento... Eh, digamos, eh, meterlle as miñas ideas os, os a, a veciños nin... eu se me preguntan si que podo aconsellar pero senón non son de eh, mira non fagas así fai... non. pero eles eh, danse conta cando, cando ven despois de dous, tres anos que algo che vai ben Y entonces ah, pues mira, entonces ya se entra curiosidad. ¿Cómo falla? ¿eh cómo, para... ¿eh ¿Cómo es que se, se de un, si, si no llevo taches tal o si non rosaches, eh? Qué eh, no en rosaches? Que en vecinos son somos vecinos. que no? Los no en rosas. Non, pero é o único xeito de convencelos. sí, que práctica, vexan e que vexan e que, funciona. Claro, que, que realmente funciona, que non eres aí simplemente un iluminado, non? Que va... <laughs> eles teñen que ver que funciona e, e tamén creo que, que é o seu, é o seu que eles teñen que comprobar de feito, que funciona. Eu, eu son moito, eu son moito do consello fácil, non? De permitídeme que vos dé que vos dé un consello e tal, pero pero si sí que é certo que o consello non pedido é o máis inútil que hai. Claro, dicir, no o consello que caso. ninguén che pideu ninguén lle vai prestar prestar atención claro. sí, sí. dime eh, que poderemos seguir vendo nesa canle que se chama soñando en verde, que a descubrín cando a presentaxe e tal, pero parou entón poderemos seguir vendo algo nela? si, sí, o que pasa é que estou no momento mudanza eh, e demais historias e entón estou rodeada de caixas pero dios, moito agobia eh, iso, eh cala, cala, eu ainda teño pesadelos de anteriores mudanzas e xa estou é que, vou te dicir unha cousa que me dixo Por Lucía mío. cando voltamos de Países Baixos voltamos de tres anos en Países Baixos e cando rematamos de facer a mudanza, porque isto foi chegamos en agosto e rematamos preto de Nadal vale, de, de desfacelo todo, e ainda hai caixas en abril ollo. Si, sí, claro. Aínda tres anos despois aínda hai caixas que xa quedaron sí, pechadas, dixemos, que mellor. De la sigarda non vou a sacar, sí, por pues, sí, listo. Sí, sí, sí. Dixo, a próxima vez que nos vayamos, levo roupa e punto. Dixo. Total. Roupa, bolsas con roupa e punto. Non levamos nin adornos, nin películas, nada. É un desgaste. E os libros, Dios mío, as caixas de libros, minha teño tantas. Pero si. Sí, sí, claro, claro, sí. pero que no, pero que ti. Tipo... é un desgaste é un desgaste, o sea, un desgaste ti tens que viaxar cos entón, libros moitas veces, claro bueno, a ver xa vai un seleccionando xa teño caixas de libros para releer libros por ler <laughs> vale. libros que non e despois xa atopamos incluso para repetidos tal, que xa os levamos a, a un destes de, de bibliotecas ou a, venta a ventas libros de libros usados, sí, sí, o, sí. Sí, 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 porque xa no, no eh, teño un montón de contido a ah, espera, teño estou facendo os guións de de pequenas eh, cousas que xa quero ir grabando eh, e xa vou mm, eh, poñer xa en canto acabe un pouco con estas caixas por xa época forte eh, eh, claro eh, hai que empezar a dar o, o inverno é un pouco así máis parado pero si uh -huh. sí, vai a seguir habendo contido vai a ver máis Qué contido guay. Eh, espero que mellor porque aínda se me nota así un pouco. Cada vez eh estarei máis solta. Isto coa práctic coa práctica solta, se a práctica vai sí, vai un mellorando. Sí, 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 sí. Eh, que chea dicir? Dende eh, bueno, para Soñando en verde, Soñando en verde está en YouTube e onde máis? En Facebook, bien, Soñando también? en verde, si, sí, empezou en Facebook eh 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 para facer un pouco de de divulgación sobre todo isto da permacultura, eh está en Instagram, en Instagram teño moitos seguidores de fora, então moitas veces vai en inglés, pero intento poñer en galego de baixo, pero se non está aí o traductor, porque si teño aí en Instagram non sei por qué, é máis internacional. E despois en YouTube, eh recentemente en Twitter. En Twitter foi o máis eh recente. Eh Twitter aínda non. Eh, Twitch, Twitch ainda non. Bueno, en, é que no. Twitch, Twitch mellor é un pouco máis complicado directos, non? Eh... claro, sí, claro facer sí. un directo mentre cabas o mellor non é o mellor. Eh? Sí. No. non, e que ademais, eu ainda teño... um amba, o ainda teño... Unha mai, o teléfono na outra, non. Sí, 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 sí. non, por eso, che digo, eso, <s desenvolvera> nada. E TikTok, pois, pues, cando as plantas me fajan <sitenın> unha coreografía chula, pois, pues, xa, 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 En Cueiros está o meu TikTok. Está en Cueiros teño dous vídeos en TikTok e aí están, dous vídeos, nada máis. Eu non sei. Dime eh... unha cousa que lin, lin un artigo na Universidade de Vigo que falaba falaban de de ti como experta en filtros EPA. Que é un filtro EPA? Ai, cala, pero sí, pero xa na Universidade de Vigo. Si, sí, hai un recorte, hai un recorte teño aquí. Mira, vou moito no, cho, no cho de momento de pandemia. Bo... No, no, voy a lanzar, voy a lanzar. Porque puedo lanzar. Espero poderlo lanzar. Ves que voy bailando, ah, no okay. expectativa. Espero poderlo lanzar. Entonces, eh, a ver... Es que esto fue un momento... Momento de Chrome, Aquí. O momento pandemia. Este, este artículo. Espera que lo movo. Ahí. Sí, en Ourense, pon la Ay, región, pobres, do, 14 de enero de sí, 2021. Sí, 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 sí. Claro, ¿qué sabes qué pasa? Eh, dente, bueno, es una personalidad obsesiva. <laughs> Cuando empezó a, a pandemia, pues claro, intenté... Eh, eh, intenté aprender todo lo que pudiera, informarme de todo lo que pudiera. E, eh, eh, claro, cando se iba chegando a posibilidade de, de a volta ás aulas, eh, bueno, eu xa eh, me informara de que isto ia polo aire, de que a transmisión ia polo aire, eh, de cales eran as mellores medidas para estar nun interior, eh, máis seguras e demais. Eh, entón, no cole, eh, o equipo COVID nos pediu un pouco de, de axuda, de asesoramento para, para a parte máis científica, non? Uh -huh. E entón nos puxemos aí a tope para ver as medidas que se podían utilizar E claro, evidentemente, o que tese que filtrar o aire Para evitar que haxa esa concentración de virus e que haxa virus Entón os filtros sepa o que fan eh, nada, son uns filtros, eh, un motoriño, e eh, o que fai é que retén eh, os virus e, e devolven o aire limpo. Entón, se ti in nun interior tes un filtro EPA, pois pues vas a estar respirando un aire limpo, pero non só limpo de coronavirus, limpo de outros virus, de fungos, de, o sea, das esporas de fungos, de esporas de, de vegetación... Espera un segundiño. espera un segundiño, <laughs> te que teño aquí, ahí, te teño aquí, una teño aquí sí, una, sí, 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 una, teleplastia, a ver, o sepa. Claro, entón é que era unha medida estupenda para, para implementar en, en calquera interior, non? Eh, pero xa non pola mm. pandemia, sino para disfrutar dun aire un pouco máis, sobre todo en estes traballos ou ambientes nos que estás con cerrado, non? Porque porque pois pues, non podes abrir ventas ou o que sexa. Sí. Eh, claro, xa hai unha normativa que que require que o aire teña tiña unha calidade, pero todos os edificios que están están construídos antes eh, non teñen que aterse claro. a esa normativa. Entón, claro, hai claro. moitos coles que, non só coles, coles, oficinas e demais, que, que non teñen unha boa calidad de aire. Incluso hai coles que están en zonas urbanas que teñen unha cantidad de óxido de nitróxeno, de dióxido de, de e carbono e demais polo tráfico, que xa non só é o coronavirus, é <laughs> que é toda a contaminación, claro. non? que lles pode entrar... É que estás metendo contaminación, o, o ventilar estás metendo tamén contaminación, non exacto, é tampouco tan bom. Exacto, sí, bon. sí, exacto. Contaminación de aire e acústica tamén, porque hai moitos coles que se si abren está todo o tráfico aí, que non poden nin... Sí, entón, sí. bueno, os filtros EPA é unha ferramenta que sería estupendo que se que se puxera, pero o que pasa é que non o puxeron, no? Non o puxeron. É de, destas de, de, cousas que xa, dan carraxe. que diste, tiñas unha solución, é que é que mm, eh dificultaron ou imposibilitaron que se puxera aínda que fora unha iniciativa propia, no? Eh, e eso non acabamos de entendelo. Eh, claro, e diz, non, é, non vemos... vai a ser que saia ben Non vai a ser xa. que saia ben e quede eu máis desprestixado aínda. Xa, claro, pero pensan sí, así, eh, pensan así. Sí, Esta sí, sí, eu estaba así. pensando, claro, no ven no ven de de dos rapaces dos de todo o eh dos profes e eh, de todo o personal eh docente e, e de, bueno, pero xa non sou deso de, de de oficinas, de eu que sei, do dentista, do me da igual. Eh a froitería é eh, que si todos tiveran eso, eh, incluso na hostelería tería sido unha axuda impresionante, porque ti metes na hostelería eh, filtro sepa e podes ir tranquilo, sacar a máscara de comer e eh, de, En vez de, en vez de os cerres, me refiro a todas aquelas cousas, as restriccións e tal, eh, un manexo en canto a eh, filtro sepa, eh, medidores de CO2, eh, boas mascarillas, e eh, xa estaba, acabábamos ca pandemia non pispás, pero pero vai todo moito máis lento do que... E despois hai impedimentos que eu non chego... Vamos, eu non era conspiranoica antes da pandemia, pero agora xa claro, xa, bueno, vou sendo sí, parece un pouco máis. parece mesmo, mesmo por veces, parece que hai intereses, no? por, por, por trás de todas sí, estas decisións. Sí, o que bueno, sí, aquí, sí, intereses. Eh, dime, aquí, bueno. xa, para, xa para rematar, porque levamos aquí unha hora corenta xa, falando e molo ir deixando. Eu penso que xa queda claro quen é Edith Uía, xa sabemos quen é e xa sabemos o que está claro. por vir tamén na túa canle, pero dime agora, para, para ir rematando, una unha canle de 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 YouTube, de Facebook, de Instagram, algo por aí que te sorprendera nos últimos meses. A Lobeira mesmamente. Porque <laughs> sí claro, eh unhas, claro, unhas eh non entrevistas, senón unhas conversas superinteresantes. Descubrín aí. Sí, eso tiño eh, que puntualizalo de... antes, non me non me lembrei de puntualizalo e eh... O que, os que chegastes ata aquí, xa sabedes os que seguides eh, asiduamente cada mércores pois pues, estas conversas, sabedes que isto é un toma Daca é un é unha conversa é eh, para coñecer a unha persoa, pero tamén eu contolle a esa persoa tamén do meu porque eu venho claro. a falar do meu libro tamén. Claro, efectivamente. <laughs> entón, e, e quero, e isto é máis que nada, é como unha conversa nunha cafetería, é unha conversa entre dúas persoas, non é unha entrevista Pero arreglada. Pero ademais, nin... é que é unha gozada conversar con alguén que ten unha boa conversación. O sea, eu aprecio moitísimo a xente que ten unha boa conversa, porque do que sexa, que a mín igual, pero Pero unha boa conversa para min é algo moi preciado, así que realmente a lobeira Esta... foi un descubrimento para min porque Esta... o disfruto, o levo no coche, si sí, si sí, si, sí, totalmente. Pois que ben, alégrame moito. Eh, bueno, xa dixemos onde paras, onde paras soñando en verde, xa dixéchenos iso e para rematar xa. Que lle pon a Ediz Uía a pe, a galiña en pel. Pois moitísimas cousas pero moitísimas, eh. Mesmamente escoitar as tan xugueiras. O sea, totalmente, no. total, sí, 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 sí. Pero é que é físico, eh? Escoito un, un dos temas e, e se me poñen os pelos. Cal é o, moita... o teu favorito? Cal é o teu favorito xugueiras? Destes últimos que teñen así eh máis modernos, máis con son máis moderno, eu vouche dicir o meu. O meu é a de a de Figa. Para pa min é figa. o temazo. O temazo é Figa, para min. Fíxate que non podo lexir porque depende do do momento eh que teña, ao mellor me pide máis un averno, ou me pide máis unha figa ou me pide máis un Midas ou eh ou Terra, non? Pero gustanme moitísimo porque me me produce efectos físicos que é, é unha pasada, non? Cando a música ou outra cousa, unha un paisaxe, unha, unha pintura ou, ou ba, unha minca... película, non? É que, é que moito, é que poderíamos seguir falando moitísimo. A mí, por exemplo, cando, <laughs> cando viaxei por, por Suiza, pasei por algunhas zonas, no? por, por algúns vales enormes, que eu ia, encima, encima da moto, xa, a, a, wow. o mero feito de ir encima da moto xa me mola, no? pero ia e miraba e dicía, Dios, disfruta o neno, porque, porque que non... É brutal estar aquí agora mesmo. Paisa... Sí, sí, as paisaxes me, me... Tam, bueno, eu estuve en Zurich eh, dous meses, aquelo tamén me parecía espectacular. Pero si mm. sí, hai... hai... Eh, eu recordo cando entrei en Notre Dame eh, que estaba inteira <laughs> Importante. <risa> Foi hai anos. <laughs> Ostras, a mí me deu un impacto, o sea, me, me deu un impacto tremendo, o sea, empecé a me empezaba a caer vaguas, eh, a mí me da moitísimo palo, pero moitas veces me pasa, non que te, non só se me poñen os pelos de punta, sino que que teño a reacción de que, de que empezo a, ou cunha música ou con peli e, bueno, eu hai pelis que xa sei que chega o momento, bueno, antes falábamos de Tolkien cando veñen sí. as águias a rescatar a Frodo e a Sam e que eu non o puedo evitar, empeza a musiquinha biche... esa xiriri, e xa sí. estou wow. digo, e biche o biopic biche a, a, a historia de Tolkien ou a peli sobre Tolkien ai non Oh, vos tenla que ver, tío. Coido que ates en Netflix. Coido que ates en Netflix. Eh, vale, eh, si le, libro sobre a súa vida, pero non, non viga peli. Buscas Tolkien bueno. en Netflix e coido que che sae. Se si non en Netflix, en Amazon Prime, logo paso, xa, logo en privado Bueno, paso, sí, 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 eh, sí. Que xa poderemos buscar, ahora non buscar, no pero eh, pero sí, é, é moi guapa esa peli, porque me che diga, explica... Si me vais fastidiar to, esto. Sabes, explica che... Pois pues sí, fastidiouse. Imos ver se recuperamos a, a Edith. Non foi un día sen problemas, hoxe. No por favor, es que ya, para acabar esto, claro, esto é como para cerrar <laughs> ben o tema, pero como, esta biche labir, xa, esta biche la vir. Sí, por favor. non me digas que se e quedou aí. Si, porque peta que, así a rular aí chuchuchu. Chu. Bueno, bueno, dime. Estaba dicindo que que esta peli explica de dónde ven toda esa mitoloxía, no? Como se lle toda esa mitoloxía, no? O que lle foi pasando a el na vida para rematar sí. facendo o, o a saga que fixo, no, empezando polo Hobbit e eh, eh, acabando polo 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 libro do pola triloxía, no, do Señores dos Anéis. Sí, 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 sí. Entón, é moi recomendable, despois paso xa. Vale. Jo, nada máis, Poder... o que che dixen, podería estar outra hora e media máis aquí falando contigo, <laughs> e mesmo <laughs> e mesmo oh, con sí. cafés, incluso. Cha che digo, cando veñas outra vez pola pola terra Mm. Había que no, a Vigo, a Vigo vou, a Vigo vou porque teño teño a miña fillada vive en Vigo. Entón, por Vigo paso. O que pasa que non sei se cadrará, sabes, porque cando Bueno, non tes compromiso comigo. Claro, claro, pero digo, cando é que cando cando vou a Galicia, tento desconectar esta parte. Sei o que, sei o que porque ademais é que claro, cando vas a Galicia tens que ver a atropecentar mil persoas e ás veces vas de incógnito para bueno, non ter eu vi... que quedar con ninguén Sí, Debo no? dicir que o viaxo recurrentemente, porque o a miña, bueno, o meu plan de traballo é de luns a xoves, o xoves viaxo, o domingo volto pa aquí. Vale? É Bien. é unha cousa, é unha voráxine de viaxes, son moitos viaxes que que agora agora que os fago, que xa non os fago en coche por mor da pandemia, facíaos en coche con compañeiros, pero agora xa os mm. fago en tren. Entón, por mor do tren debo lle dar as grazas ao tren porque volto a editar, volto a ter máis tempo para facer cousas. É tempo, sí, sí, sí. A min gusta o meu tren porque podes ir facendo cousas, ver a paisaxe. Sí, sí. Então eu, eu monto a miña historia ali, monto o meu, o meu tinglao vou, sí. ali da NASA que ven, que e vou ven. ali editando e facendo cousas. Pero ata agora non podía, por, dende que comezou a pandemia, por, por, por morde claro. que eu era o que guiaba o coche. Pero claro. bueno, eh, non descartemos eh, agora xa teño contacto entón non descartemos que un día pase por Vigo me, me habiliten media horiña ou unha oriña e quedamos para todo café claro, sí señor bueno, eh, eh no fenomenal Edith Uia, moitísimas grazas por ter eh, por ter lle dito sí si a chamada deste tolo da, da Loeira Home, como non, pero si esto é un aquí... vamos eh, non sei, para mí é unha honra, vamos. Pois, outra, outra para min, un, un gran orgullo ter aprendido tanto, porque o certo é que levo moito aprendizaxe xa, pa poñer en, pois mesmo para poñer en práctica nese orto que vou facer, ese orto de xubileta <laughs> que me vou mandar cando, cando me retire dentro de moitos anos. Ti mandasme WhatsApp, ti mandasme WhatsApp <laughs> e preguntas e xa está. Que fajo aquí, eh, tal. E agora vou dar unha despedida canónica que a fago sempre, ti non te me vayas, eh? xa corto e despois xa falamos. Non. A vos, a vós que estades aí, que estivestes aí comentando, que estivestes atendendo a esta tan interesante conversa que a min gustoume moito, xa vos lo digo, eh moitísimas grazas polo voso tempo dedicado, que eh, moitísimas grazas por chegar ata aquí. Vémonos noutra, como digo sempre, e apertas. <laughs> E agora, e agora, imos nos facerlle unha raiz a alguén. Porque nos xa imos cortar, entón, despós da raiz, xa cortamos. Entón, vou eh, mirar, a ver, imos facer unha raiz, imos mandar a xente hoxe a falar de ciencia, xa que xa que están ciencia tal conectados aínda pois imos, yo, os mandar a ciencia tal que nunca lle mandamos nada porque sempre empezamos máis tarde que eles. Entón, unidevos aí, e os que estabades por aquí, e de ver os de ciencia de tal, que están falando aí on fire. Entón, imos iniciar a raíz e dadelle un saúdo de parte de Edith Uía e de Fran da Lobeira aos de Ciencia e tal. Alo imos coa raíz. E aos que estades no Facebook e no Youtube, adeus. Chao.